Bueno, boa tarde, bienvenidas, benvidas, benvidos, gracias, grazas por estar aquí, por acudir una vez más a una llamada de Infolibre y en este caso con la colaboración de la que estamos encantados de el comisionado de los 50 años de España en libertad. Estamos encantados, lo digo porque estamos haciendo un recorrido por distintas ciudades de este país, intentando establecer distintas miradas sobre lo que significa la memoria, lo que significa el recuerdo de los valores que han hecho posible la democracia, el debate sobre las imperfecciones, sobre las lagunas, sobre los defectos de la democracia, lo que nos queda por avanzar. Y a mi modesto juicio creo que están siendo unas jornadas en cada lugar, en cada ciudad, pues muy productivas, muy creativas, muy reflexivas y muy compartidas. Es decir, notamos en todas partes pues la necesidad, el afecto y bueno, pues lo que significa en estos tiempos de ruido, de odio, de insultos, de desinformación, de todo esto que está marcando y está condicionando la realidad, el poder mantener diálogos y reflexiones sobre cosas que importan si queremos de verdad conservar la arquitectura de lo que nos puede hacer mejores, ¿no? Y de lo que puede mejorar la convivencia, ¿no? Y un elemento aún más importante que es intentar trasladar todo esto a las generaciones más jóvenes y no caer en el error o en la trampa de pensar que es una batalla perdida, ¿no? Que no hay nada que hacer y que las siguientes generaciones pues no van a poner en valor lo que significa todo esto. Creemos que no es así y además vamos comprobando que efectivamente no es así. Bueno, hoy estamos en A Coruña y estamos encantados de estar aquí en Galicia. Yo agradezco además a socias y socios de Infolibre que os habéis acercado aquí presencialmente, los que habéis cabido porque el aforo es limitado, y también agradezco a quienes nos siguen por streaming o nos van a ver en el momento en que les sea oportuno o les apetezca vernos y escucharnos, ¿no? Hemos titulado este enunciado en Coruña Memoria Atlántica, Palabra, Prensa y Libertad, que viene a ser una forma de hablar de periodismo y desinformación en democracia, o de cómo estos dos aspectos son fundamentales para entender a qué dificultades nos enfrentamos en democracia. Y lo hacemos en un lugar, esta casa, Casares Quiroga, esta casa museo, que obviamente yo no conocía por dentro y reconozco que si alguien de los que estáis aquí o de quienes nos vean y puedan acercarse a Coruña en cualquier momento, yo creo que merece la pena verlo. Y una vez visto, o sea, no ya por las compañeras y compañeros que en su día nos dijeron este es un sitio idóneo para hacer lo que queréis hacer, pues lo es. O sea, una vez que recorres la casa y las distintas estancias, pues me parece que no hay lugar mejor para hablar de memoria, de democracia, y además en vísperas del 14 de abril, no tengo que explicar más. En vísperas de una fecha en la que en esta casa hay, no sé, pues ecos y reflejos de un eslabón muy importante en lo que puede considerarse la pelea o la batalla o el pulso democrático en este país, ¿no? Y bueno, lo que uno ve, es decir, tener aquí detrás, claro, está un poco escondido porque no cabía en todo el escenario, pero el escritorio original de Casares Quiroga, pues es que es emocionante, ¿no? Saber lo que se vivió en esta casa, o recorrer algunas de las estancias, las exposiciones que hay sobre la cronología del papel de Casares Quiroga a lo largo de los años de la República, desde 1931 hasta el final y después en el exilio, ¿no? No se me ocurría, una vez visto, mejor lugar. Y luego esa sensación, porque en la tercera planta está, digamos, todo lo que recuerda a María Casares, ¿no? A la hija, a la actriz, a la que se convirtió en el exilio en una estrella del teatro y del cine durante décadas, ¿no? Y yo quiero contar una cosa muy personal. O sea, María Casares, esto significa que la historia, todos lo sabemos, y la memoria es un ramo de cerezas, ¿no? Que vas tirando y van apareciendo cosas que van relacionándose.
unas con otras. Cuando nació Infolibre, para el nacimiento de Infolibre, fue fundamental compartir con un medio francés, Mediapart, lo que significa Albert Camus, por muchas razones, filosóficas, éticas, periodísticas, de combate por la democracia, por muchas razones. Digamos que Albert Camus nos unió a Mediapart, Infolibre, a lo que era el proyecto y a las personas que estamos aquí y que están en Mediapart, Edu Plenel especialmente, pues porque teníamos una memoria muy arraigada de lo que significa la aportación y la filosofía y el oficio de Albert Camus como aportación a la ética democrática, ¿no? A la cuestión cívica más allá incluso del periodismo. Bueno, pues tiras del ramo de cerezas, claro, está María Casares, está Albert Camus, está la Fundación de Infolibre. Incluso yo esta mañana recorriendo la tercera planta y todos los elementos que conservan la memoria de María Casares, pues recordaba también cómo el último libro que yo sepa relacionado de una manera además elaborada, rigurosa, sobre la correspondencia entre Albert Camus y María Casares es de Susana Fortes, gallega, ilustre hermana de Xavi Fortes, hija del comandante José Fortes, que también tienen que ver con todo lo que es el perímetro y la filosofía de Infolibre y de la memoria democrática, en el caso de José Fortes, obviamente, por la fundación de la UMD, ¿no? Bueno, yo me he anotado 2 o 3 frases que he visto reflejadas en las paredes de esta casa y que las voy a dejar ahí porque seguro que en los conceptos seguirán apareciendo y me parece importante recordarlas y que son obviamente de Casares Quiroga. Es necesario hacer ciudadanos libres que vayan detrás de una idea y no de un hombre, que es fundamental. Estamos asistiendo a unos tiempos en los que hay hombres que sin tener ideas y con otros objetivos totalmente deleznables a mi juicio van arrastrando a multitudes. Y por último, lo primero que hay que combatir es el escepticismo y no puedo estar más de acuerdo. Es decir, tenemos motivos para seguir peleando y para ir ganando batallas y conservando lo mejor de la democracia. Y antes de que me quede sin voz, pues voy a dar paso a mi compañera Virginia Pérez Alonso, directora de Infolibre, que va a entrevistar a Carmina Bustrán, que es la comisionada de los 50 años en libertad. Y ya me callo. Gracias. Bueno, muy buenas tardes a todas, a todos. Muchísimas gracias por estar aquí, por acogernos en esta ciudad maravillosa que nos encanta. Así que nada, estamos encantadas. Bueno, Carmina, muchas gracias por apoyar este proyecto y todo este año de iniciativas tan súper interesantes, ¿no? Para acercar la memoria a todo el mundo y también a la gente más joven. Y hoy lo hacíamos, como decía Jesús, ¿no? En esta casa museo, que es un sitio emblemático para la memoria, para Coruña, y hablábamos antes de entrar, ¿no? De esa petición formal que hay por parte del ayuntamiento de declarar como lugares de memoria pues esta casa museo, la casa Cornide o la zona de la Torre de Hércules, Punta Herminia, el campo de Arrata y demás, ¿no? ¿Qué papel desempeñan estos espacios, estos lugares de memoria para conectar la historia local con la reflexión más amplia sobre la democracia, la libertad y la ciudadanía? Bueno, pues buenas tardes a todas y a todos. Es un placer, como decía Virginia, estar aquí. Muchas gracias por acogernos y por recibir esta llamada con tanto cariño. Estos lugares de memoria yo creo que lo que hacen es aterrizar la historia a escala local, ¿no? El poner nombres y apellidos, el poner direcciones y el poner esos ejemplos que son tan necesarios cuando hablamos de historia, cuando queremos acercar el pasado reciente a la ciudadanía y en especial al público no especializado. Necesitamos explicar de qué estamos hablando y para eso los lugares de memoria democrática que están vinculados, ¿no? Con esas luchas por la democracia, que están vinculados con la represión, nos sirven para aterrizar, ¿no? Para decir esto es. Estoy pensando, por ejemplo, el año pasado también estábamos por aquí y estábamos con el subdelegado de gobierno
en la incoación del expediente de memoria tanto para el Pazo de Meirás como para la isla de San Simón, ¿no? Y una de las cosas que nos decían de San Simón es que en los últimos tiempos se habían estado haciendo fiestas de Halloween o convenciones de zumba en un espacio que es precioso, que tiene muchas posibilidades de turismo, pero que tiene una historia terrible porque fue un campo de concentración, una cárcel, vamos. Entonces, un lugar de memoria democrático lo que te permite es divulgar esa historia, proteger ese patrimonio y hacer que se conozca, ¿no? Acercarlo a la ciudadanía. Claro, porque hacer sesiones de zumba y fiestas de Halloween no es la manera en la que estáis pensando de acercar estos sitios a los jóvenes, ¿no? No, la verdad es que se puede hacer desde el respeto y hay ejemplos muy buenos en muchísimos sitios, desde la historia pública, desde las artes, también desde la cultura. Quiero decir, tú no tienes por qué hacer algo que sea solemne y que cree una distancia con el visitante. Tú puedes acercar la historia a través de las artes escénicas, a través de los podcasts, a través de la música, pero hacerlo desde el respeto. Bueno, yo siempre cuento, y perdonadme la anécdota personal, ¿no? Pero a mí mis padres me llevaron, cuando cumplía 18 años, lo hicieron con mis dos hermanos y conmigo en tiempos distintos, a ver el campo de concentración de Mauthausen. O sea, y ese fue nuestro regalo de 18 cumpleaños, que yo creo que a todos nos colocó muy bien para entender por dónde teníamos que ir, ¿no? Yo creo que son cosas fundamentales, ¿no? Bueno, estamos en Galicia. Galicia ha sido y es, ¿no? Pero ha sido un espacio de creación, de prensa, de cultura, pero también lo ha sido de silencios, de ausencias, de memorias desplazadas a consecuencia de un exilio que ha tenido mucha raíz política, pero también mucha raíz económica, ¿no? ¿Cómo crees que dialogan estas dos Galicias, la que produce pensamiento y palabra y la que arrastra todavía esas huellas de la ruptura y de la represión? Pues estaba pensando un poco en el nombre de la jornada de hoy, ¿no? Y un poco en estas ideas que propones y me parece que bueno, la mesa que va a venir después y la obra de Dicen, ¿no? de Susana habla mucho de esto, pero también me estaba acordando mucho de un libro que me gustó especialmente, de Brigitte Vasallo, que también su familia es originaria de aquí, y que habla de esos exilios y de esos silencios impuestos no solamente por la represión franquista, sino por la miseria y por el desarraigo, ¿no? Y cómo el tener que dejar tu tierra o cómo el migrar es para siempre y cómo se crean esas vergüenzas impuestas desde fuera, el cómo de repente ya no sabes cuál es tu lengua materna, ¿no? Ella ese libro lo construye, el libro es Tríptico del Silencio, voy a decirlo bien, porque siempre el exilio, Tríptico del Silencio, el exilio sin nombre. Y está escrito en gallego, está escrito en castellano y está escrito en catalán porque es la lengua en la que se desarrolla su vida familiar, ¿no? La abuela habla en gallego, los padres le piden que ella hable en castellano, pero ella se cría en Barcelona y en el colegio ya hablan en catalán. Entonces, como todo eso, ¿no? Y esos silencios se interconectan y de repente ya descubres, pues, la represión del franquismo en tu familia, ese tener que exiliarte por motivos económicos del capitalismo impuesto por la dictadura y ese extractivismo de las zonas rurales que también acompañan a la dictadura y cómo todo eso se teje para configurar una identidad que no tiene que ver con lo que se espera, ¿no? De esa España franquista y desde luego tampoco con esa España que mira el progreso y que se va imponiendo en los 80, ¿no? Esa España europea moderna pues tampoco quiere mirar a ese pasado porque también hay una cierta vergüenza, ¿no? Entonces me parece que se entrelazan ahí todas estas cosas en ese ejemplo de literatura que tiene que ver con esta tierra. Claro, pero fíjate cómo conecta también todo ese exilio con el momento actual, ¿no? En un país que es un país también de acogida de migrantes, a pesar de los pesares de algunos, de esos que quieren erradicar la migración y prohibir a la gente que viaje para encontrar un futuro mejor, ¿no? Vaya paradoja, ¿no? Claro, y por eso yo creo que es tan importante hablar de estas historias que parecen historias pequeñas o historias mínimas, porque son de gente de a pie,
y recordar de dónde venimos, ¿no? Recordar a todos esos miles de trabajadores que se fueron a Alemania, a Suiza, a Francia y gracias a los cuales se construyó en gran parte ese desarrollismo franquista que ahora nos quieren vender como que Franco modernizó el país. ¿A costa de qué, no? A costa de toda esa gente que deja su tierra, que deja el campo y se va a la ciudad a vivir en chabolas, a cambio de toda esa gente que se coge la maleta de cartón y se va en el tren a Alemania, a Francia, y a cambio de todos esos turistas que también llegan y se establece un modelo de turismo que igual tampoco era el más sostenible, ¿no? Y aún hoy hay muchos chavales jóvenes que siguen emigrando, aunque sea por periodos de tiempo concretos, a otros países para ganar dinero y luego volver, ¿no? O sea, esto sigue ocurriendo, ¿no? Pero bueno. Bueno, el título de este acto une 4 elementos que yo creo que son muy poderosos, ¿no? Memoria, palabra, prensa y libertad. Y ahí aparece el periodismo no solo como el oficio que cuenta lo que pasa, sino como parte de una cultura democrática, ¿no? ¿Qué papel crees que tiene que jugar el periodismo en la construcción de esta memoria pública, pero que no sea complaciente, amnésica, manipulable? Es un papel esencial, diría yo, ¿no? Tenéis una responsabilidad enorme y el problema es que no siempre es fácil, ¿no? Tal y como está la situación a día de hoy a nivel político, a nivel económico, el periodismo independiente que se atreve a tomar partido y a atenerse a los hechos y a no bailar el agua es muy difícil, ¿no? Pero estaba pensando también un poco de camino hacia aquí, ¿no? En lo peligrosa que es la palabra cuando se persigue tanto, ¿no? Muchas veces. Y en la transición yo creo que es un periodo en el que se ve muy bien cómo surgen muchos medios nuevos, ¿no? En gran medida en respuesta a toda la censura y a ese control de los medios de comunicación de la dictadura. Se cumplen ahora 50 años del país, pero pienso yo que es en Diario Cambio 16, lo que luego sería Diario 16, pienso en Interview incluso, ¿no? De repente todos esos medios nuevos que surgen y que permiten afrontar la realidad de otra forma, ¿no? Y las multas que seguían recibiendo, los ataques, a veces incluso el ataque terrorista al Papus, ¿no? A la revista satírica en Barcelona, las librerías, como ese templo de la palabra, que también eran objeto de ataques terroristas en el franquismo. Entonces, me parece que el papel es esencial. Quiero decir que la responsabilidad que tenéis, ¿no? Y el papel a desempeñar es clave. ¿Pero tú crees que hay un cierto acobardamiento de la prensa, de los periodistas en los últimos años, si lo comparamos con los últimos años de la dictadura, incluso con los primeros de la transición? Yo diría que en todos los sectores ha habido un cierto desapego, un cierto desarraigo y es cierto que esa movilización que permeaba todos los estratos de la sociedad en los 70 y que se vinculaba también a las asociaciones de vecinos, se vinculaba a los barrios, se vinculaba a la gente normal, pero a todas las profesiones, a los periodistas, a los actores. Es verdad que nos hemos acostumbrado un poco a vivir mejor en cierto sentido y yo creo que eso hace que en cierta medida haya más miedo a perder algunas cosas y que haya gente que se autocensure. Luego está todo este tema de qué es lo políticamente correcto, pero estamos viendo al mismo tiempo todo este discurso de odio, que de repente tú te significas un poco y te cae, vamos, te señalan, pero que recibes 2000 mensajes por X o por Instagram de odio y de violencia explícita, sobre todo si eres mujer. Entonces es un momento complejo en ese sentido, ¿no? Porque también incluso los propios medios de comunicación, ¿no? Es muy difícil también poder ser independiente cuando han cambiado los modos de relación con los medios de comunicación y con la forma en la que la gente se crea su opinión o recibe información, ¿no? O sea, ahí el tema de redes sociales, internet, ha cambiado mucho el tablero, las reglas del juego. Bueno, por eso medios como Infolibre tienen tanto mérito, así que yo desde aquí os animo a que animéis al resto del mundo a que se suscriban también a medios como este. Carmina, muchísimas gracias. Muchas gracias. Vamos a dar paso ahora a una mesa interesantísima, así que quienes nos estáis siguiendo por streaming, no os vayáis, que vamos a tardar unos minutitos en cambiar aquí el escenario, y a vosotros esperad un segundín, que ahora volvemos. Gracias.
pois vamos aló. Boas tardes a todas e todos. É unha ledicia grande estar hoxe aquí para compartir esta conversa dentro de la memoria que somos en esta Casa de Cázares Quiroga, da que xa falaron tanto Xesús como Carmina e como Virginia, que ten un grandísimo peso simbólico que nos fala do pasado, pero que tamén nos interpela no presente. Quizá vamos a tratar de traer un pouco a conversa ao día de hoxe. Esta casa fala de política, fala de responsabilidade pública, de palabra, fala de exilio, fala de silencio e fala tamén da fragilidade da democracia. E por iso ten tanto sentido que nos sentemos hoxe a falar aquí con esta xente tan interesante, con estos perfiles diversos, que penso que nos van a axudar a entender, a traer un pouquiño ao día de hoxe que lugar ocupa a palabra que manexades todos vos, as artes, a cultura, nunha democracia que tamén ten que defenderse, non, no presente. Acompáñanos hoxe Manuel Bragado. Manuel é pedagogo, editor, ex-director de Edición Xerais, con unha profunda pegada na cultura galega, moita experiencia nese espacio que cruzan a lectura, o pensamento crítico, a transmisión cultural. Gracias por acompañarnos hoxe. Un placer. Acompáñanos tamén Susana Sánchez, escritora, profesora, voz singular, con unha obra moi ligada á memoria. Sí, bueno, parece a min que... Sí, singular. É a violencia tamén incrustada no cotián, no... Sí. Grazas por acompañarnos. Nada, vos por convidar. Acompáñanos tamén Xesús Ron, que é dramaturgo, director da compañía Chévere, Premio Nacional de Teatro, un montón de cousas. Vamos ver como falamos, como traemos esa parte, non, das artes escénicas tamén a conversa. Gracias. Nada, vos, moitas grazas. E María Reimóndez, escritora, traductora, con unha traxectoria que nos vai permitir afondar en cuestións máis pegadas á lingua, non? Como que se fala existe, o que non se fala, que poñemos no centro, non? Moitas grazas por acompañarnos hoxe tamén. Vou lanzar, a min gustaríame que esta conversa fose un pouco entrevista e un pouco máis conversa. Sentidevos libres, interrumpide, non sexades, non nos ciñamos, non, a pregunta. Empezo con unha pregunta para todos ou para o que se sinta máis. Se tiverades que elixir unha palabra para explicar o que vos venga a vos na cabeza, a relación entre memoria e democracia, cal elixiríades? E por qué? Carai. Menuda preguntilla, casi sin avisar. Daqui xa vai ir todo costa abaixo. A min impulsivamente a palabra que se me ven á cabeza é lingua. A lingua galega. Creo que é un aspecto que é a represión lingüística. Creo que é un aspecto que o mellor, claro, para non ser algo que está moi encarnado e que vivimos dentro das nosas propias familias, pero que penso que no resto do Estado monolingüe pasa moi desapercibido, non? Toda a represión que houbo, tamén identitaria, da autoimaxe, aquí temos xa bastantes estudos, pois o de Busto Miramontes, non? Por exemplo, Elena Míguelez Carballeira, que analizan como as imaxes do franquismo tamén proxectaron unha imaxe en nos mesmas coa que aínda cargamos, non? Bueno, pois eu na miña propia historia familiar, dende pois o castigo físico, non, o meu pai na escola por ser galegofalante, ou pois toda esa carga da miña familia paterna de sentir que o galego pois non é unha lingua válida, e iso creo que é unha pegada que cada vez se agrava máis, non, con outros factores que teñen que ver pois coa hexemonía lingüística máis a nivel mundial, e esas visións imperialistas que están neste momento no seu máximo pulo. É unha conexión que moitas veces perdemos, non? Esa conexión entre a represión lingüística e o espazo da democracia e da memoria. Eu engadiría o tema da represión á reparación. Eu creo que en Galicia non houve guerra, como coñecedes, houve unha represión brutal, intensísima, máis de 6.000 personas paseadas, das que en moitos casos aínda non os seus corpos non foron atopados, non? E en unha sociedade
donde no período autonómico, nunha soa ocasión, por un período de apenas 4 anos, non gobernaron os que perderon a guerra, pois fai que a situación probablemente de Galicia sexa anómala con respecto a calquera outro das nacións do Estado. E iso creo que no aspecto lingüístico, como moi ben expresaba María, é un ámbito onde se manifesta a necesidade desa reparación con unhas políticas que permitisen que o idioma galego pois tivese esperanzas de futuro. Hai unha semana, creo que aquí na Coruña, o periódico Conservador, que sostén os gobernos populares, publicaba un artigo do seu principal opinador sobre que ningunha das linguas iban a ser eternas, anunciándonos que o futuro do galego pois estaba anunciado, que só dependía, digamos, dese pequeno fío que pode ser subvertido en calquera momento. E iso é, creo que, unha continuidade desa represión da que falaba María, e que creo que pode axudar a entender o noso papel en este momento. Bueno, non sei, nos desde o teatro realmente non temos moitas respostas. De feito, acabamos de facer unha obra que parte desa pregunta, non? Cal é a relación que existe entre boa democracia e boa memoria? Bueno, tratámoslo de responder desde o escenario, pero independentemente de que non hai unha boa democracia sen unha boa memoria, e que seguramente teñamos unha mala democracia se temos unha mala memoria, creo que, bueno, máis alá dese fío que pode unir estas dúas cuestións, memoria e democracia sin xustiza ou sin reparación, creo que non servirían de demasiado, ¿no? E creo que normalmente, digamos, a asignatura pendente cando falamos de memoria e democracia acaba sendo, ¿no?, a ausencia da xustiza, ¿no? E creo que en España agora mesmo e despois de tantos anos de democracia, non sei se boa ou mala, pero desde logo moi boa non é, porque non exercemos demasiado tampouco a boa memoria. Creo que o estado da xusticia fala moito da situación democrática que temos e da saúde democrática, ¿no?, do noso país. A min a palabra que me ven é unha palabra en negativo ou non. Ven a palabra trauma. Eu creo que aquí temos un trauma pendente. Ana Miñarro, que o alín despois de escribir o Sei, que na segunda edición do libro apareceu ali polo medio, porque a coñecín nunhas xornadas de memoria histórica, non? É unha psiquiatra que estudia o trauma por xenocidio, non? O trauma provocado por xenocidios. E ela aplicou claro, traballou con cidadás dos Balcáns, víctimas da guerra de Bosnia, pero tiña grupos de traballo con víctimas da guerra, claro, das que quedaban, non aínda, víctimas da guerra civil, non? E da represión aquí. E falaba, non? E máis establecía fases dese trauma xenocida, que é un trauma social, non? E eu, claro, cando lín o seu traballo e o aplicaba á miña historia familiar, á historia social da miña contorna, á historia comunitaria, á historia do país, eu dicía, pero que é isto que temos aquí? Temos un trauma sin resolver, que é fácil de resolver, porque ela propoñía algo tan simple como a palabra, non? A palabra, falar e poñer en riba da mesa pois todas esas cuestións, como por exemplo a ausencia de reparación ás víctimas, a ausencia de xustiza, o poder dicir en alto pois quen foi ou quen non foi o responsable pois destes actos ou daqueles outros. É algo tan simple como iso, pero que non se está a facer ou que non se fixo. Entón, a min é o que me ven. Ese trauma provoca que non tiñamos unha cidadanía. Podemos ter súbditas, podemos ter súbditos, podemos ter persoas que pasan, non? Que non se implican como cidadáns, pero o problema vende aí.
non? Que o trauma social se resolve en entes silentes, calados, non? Que realmente non viven democráticamente este país. Cando ti non vives democráticamente no teu propio lugar, na túa propia comunidade, pois non vas ter unha democracia de calidade, non? E eu creo que iso lastra moito, non? A vida social. Eu creo que vai por aí a cousa. Saen cousas moi interesantes, así xa parecía difícil, pero... É que era difícil, é difícil a pregunta. Falamos de transmisión de cultura democrática. Vouche lanzar a ti, Manuel, pero sentidevos libres. Como se transmite a cultura democrática dunha xeración a outra? Eu estou a pensar aquí no papel dos libros, no papel da literatura, no papel da palabra escrita. Cal é o seu valor como medio de transmisión democrática? A edición en Galicia hai 50 anos era unha cuestión de un grupo que era en concreto o Grupo Galaxia, que vinculado ao Partido Galeguista, que decidiu abandonar a actividade política a finais dos anos 40 e montar unha editorial coa que traballar políticamente no desenvolvemento da lingua e da cultura galega. Non foi a única instancia, pero aí se forxou unha estrategia que se denominou galeguista. E iso tivo a súa grande importancia no ámbito da resistencia, pero tamén impediu, na miña opinión, a plasmación de unha vía estrictamente política. E creo que son, dende entón, as dúas liñas a considerar, a liña estrictamente política, que en este momento representan en Galicia os partidos da oposición ao Partido Popular e moi especialmente o Bloque Nacionalista Galego, que é algo que moitas veces en Madrid digo en Madrid, fora de Galicia. Fora de Galicia non se valora o suficiente, digamos, como é a alternativa e a actividade política en Galicia. E por outra parte, eu creo que a estrategia estrictamente galeguista subsumiuse en, digamos, na cultura do que eu chamo o conformismo, que é un pouco, non sei se manifestación dese trauma do que fala Susana, que me parece que pode ser moi operativo, pero tamén que ten un reflexo político moi claro. Somos unha sociedade conformista cos ollos deitados no porvir, como diría Manuel Rivas. Susana, sei que hai algo perturbador para min, por lo menos é valioso tamén, que como aparece esa gran violencia histórica incrustada no cotián, na familia, nos silencios, non? Estamos falando de palabra, pero que se conta pouco ou que non se menciona. Bueno, que pode facer a literatura aí donde a historia pública ás veces non alcanza? Que papel pode ter ou desenvolver a literatura para chegar a contar esas cousas que non se contan en ningún outro escenario? Eu creo que, eu pola experiencia coas lectoras do libro, non, co público lector, chega dentro. Partimos do cotián, partimos do familiar, partimos do próximo, entón hai unha cercanía brutal aquilo que ao mellor lido en un documento histórico, que son necesarios, pois ao mellor resulta máis frío ou máis distante, non? E sobre todo chega ao nivel da emoción e o corpo. Eu creo que tamén hai o teatro, tamén ten, é dicir, as artes colocan os corpos, non? Colocan os corpos e as vidas no centro. E ás veces, evidentemente, outro tipo de instancias, neste caso, por exemplo, a instancia histórica, colocan outro tipo de elementos no centro, non? E achega
bueno, as preguntas e a comprensión moitas veces, non? A min ese libro, eu sempre pensei que comezar a escribilo procurando ofrecer como unha actitude cívica, non? Eu coñecía o nome dun represor que formaba parte da miña familia e quería ofrecerlo ás víctimas, non? Para que souberan quen era ese señor, porque o nome non era un nome público, non? Non aparecía en papéis ou non aparecía en documentación histórica, porque esa estaba limpada, non? Claro, no proceso de escrita e despois, e no proceso sobre todo de encontro con lectoras e de conversa, non? Coas persoas que leron o libro, eu caí na conta de que realmente o libro escribín para outra cousa. E o libro escribín para entender a miña avoa, porque a miña avoa sendo, vese ben no libro, non? Unha víctima brutal do franquismo, porque é unha víctima do franquismo en todos os sentidos, sufriu a nivel familiar, pero sufriu todas as represións posibles que podía sufrir unha muller no franquismo. Era unha señora que iba a misa todos os domingos e votaba a dereita máis dereitona que houbera, non? E eu non entendía iso. E buscaba explicar iso, e iso, claro, iso é moi difícil de explicar de outra maneira que non sexa artística, porque tes que colocarte no espazo das vivencias, das emocións, do contacto do medo nos corpos, porque ao final o que conta o libro é a represión e o medo e o terror, non? Eso non hai outra maneira de contalo que non sexa artística, non? Porque, bueno, e a veces non chega, non o artístico, ás veces quédase curto. Que non sei se che xurde algo a raíz do que conta ela, porque é verdade que o teatro ten esa cousa, non? Non sei se é posible que agora nos podamos parar a escoitar en estos momentos nos que non escoitamos nada, non? Nos que a sociedade estamos rodeados de tanto ruido que... Sí, o teatro evidentemente é un espazo de escoita, non? É un espazo tamén de encontro físico, non? Porque o público e o que está no escenario, pois ao final están compartindo ese momento, e creo que dese encontro, bueno, ten esa forza para, non sei, conmover, transmitir, ou polo menos para colocar a palabra moitas veces en un lugar de escoita que agora foise perdendo. Nos, cando empezamos tamén con este último espectáculo que fala un pouco da memoria e tamén dos traumas da nosa memoria histórica e democrática, bueno, eso, aparte de falar dos traumas e tal, nos fixemos tamén como un pouco tratando de situarnos ao principio que tipo de ficcións ou que tipo de creacións se fixeran en Galicia sobre o golpe de Estado e sobre toda a represión e a violencia franquista. E de alguna maneira a literatura galega sí que está, ten un tema moi central que é ese, non? Tratado desde todas as maneiras e tratado desde esa, digamos, mediados ou principios dos anos 50, no? Que empeza a haber algún libro que se publica fora un pouco sobre a experiencia do golpe e da violencia fascista, e ata agora, de feito, o teu libro foi un dos últimos que lemos para chegar tamén un pouco a ver todas as xeracións, pero me parece unha riqueza, no? Que de repente podas botar atrás, quero dicir que a literatura en Galicia tamén creou unha memoria sobre o que significou aquel golpe, e agora podemos ler, digamos, a perspectiva que tiñan a xeración que o sufriu en primeira persoa, a xeración que eran fillos, no? A xeración que eran netos, e agora a xeración que son bisnetas ou bisnetos. No teatro, en Galicia, polo menos, non pasa para nada eso. É unha situación que nos sorprendeu, porque máis alá de algunha peza que se inspira ou que adapta algunha novela que trata o tema, digamos que o tema do golpe de Estado, da violencia fascista, do franquismo, está moi ausente do teatro, do escenario en Galicia, non? Polo menos comparado coa gran presencia que tivo sempre desde a literatura, non? Ou desde a poesía incluso. Entón, de alguna maneira, tamén era como sentir desde o teatro que debíamos de recuperar o escenario, non? Como un lugar de encontro, e no noso caso tamén nos parece que o teatro ten un potencial para dar un testemunho, non? E entón, bueno, nos esta peza sobre todo traballamos un pouco sobre esa capacidade que pode ter o teatro, o escenario, para ofrecer un testemunho que a mellor non é o noso, persoal, pero podemos, digamos, mediar ou ser mediadores para conseguir transmitir ou ofrecer ese testemunho. Entón, bueno, esta obra é un pouco tamén explorar as posibilidades de transmitir ou de ofrecer ese testemunho desde un escenario, non? E de alguna maneira tamén o teatro
xunta aí dúas cuestións moi importantes que por un lado é a memoria relacionada con ese ofrecer un testemunho e por outro lado é a liberdade ou a capacidade de expresarse con absoluta liberdade, non? Digamos que é un dos espacios agora mesmo dentro das artes, non, que sigue mantendo esa capacidade de actuar en liberdade. O único que coarta a liberdade dentro sobre un escenario é probablemente a autocensura que nós mesmos podemos facer a hora de dicir o que temos que dicir. E como se recibe isto polo outro lado? Ti pensas que non houbo esta produción no mundo do teatro galego porque non se demandaba, porque xa estaba cuberto en outras áreas ou porque o propio mundo do teatro non... Sí, eu creo que ten que ver con que o teatro en Galicia é unha arte moi nova, digamos, en relación con outras, non? Nos non tivemos un resurgimento, digamos, sobre o teatro, e tamén ten que ver con que cando os primeiros intentos, non, de ter un teatro en galego, que foron nos anos 20, a partir das Irmandades da Fala ou durante a República, si é verdade que hubo aí pues, ese corte absoluto, e creo que, bueno, supoño que en todas partes, pero en Galicia claramente, e no teatro claramente, o golpe de Estado e o franquismo significou pues, un absoluto corte e a imposibilidade de poder desenvolver unha práctica escénica ou teatral que se empezou a recuperar pues, nos anos 60, sobre todo nos anos 70, e que, digamos, a partir dos anos 80 se institucionaliza de alguma maneira ou empeza a ter, digamos, un espazo propio, máis preocupado a mellor por cuestións que non tiñan que ver con ese exercicio de memoria desde o teatro, senón de conectar o teatro coa cultura máis viva ou con outro tipo de cuestións, non? E a veces, ao faltar ese impulso inicial, quizás pues, a inercia nos leva a buscar outros temas ou a buscar outras maneiras de facer teatro. Nos, desde logo, desde Chévere, desde aí xa bastantes anos estamos traballando ou colocando o centro do noso traballo na memoria e nese cruce inevitable entre memoria individual e memoria colectiva desde moitas perspectivas, non? Empezamos un pouco esta preocupación pola memoria facendo un traballo que trataba sobre Zara, o Imperio Zara, e sobre Amancio Ortega. E era un pouco recoñecer que a nosa memoria estaba ligada a unha gran empresa, non? E era un pouco decir, e como é posible, no, que un éxito individual dese calibre que surde na transición e surde no momento que morre Franco, non por casualidade seguramente, poda estar en paralelo ou como se relaciona, ou como se pode entender, digamos, a frustración e o certo fracaso que Galicia ou o pobo galego como colectivo, no, tivo, se o veiramos desde agora hasta ese momento un pouco emancipador da morte de Franco, no? Entón, bueno, creo que sí que é un tema moi productivo, o público desde logo se recoñece e eu creo que é unha forza e un interés, no, de ir a ver unha obra de teatro porque podes ver reflexado aí cousas túas e cousas que compartiches ou que a mellor estás vivindo dentro da túa propia comunidade. Pois edición, literatura, teatro. María, se falamos da relación entre linguaxe e poder, que queda fora cando unha sociedade decide que voces, estamos a falar de memoria, de resignificación, que queda fora cando se colocan unhas voces no centro e deixamos outras nas marxes, que é o que sempre queda absolutamente... Pois as mulleres, a diversidade, todo iso é o que adoita quedar fora, non? E ao final acaba facéndose, eu penso, un discurso que cae na banalización. Agora estabades falando da literatura, eu penso que a literatura tamén é un espazo de traballo, de sachar, que digo sempre, non? Os dereitos son unha leira na que temos que sachar. Eu non creo moito nas batallas, creo no traballo do campo, non? E ese é o traballo tamén da memoria e o traballo da construción democrática. Pois aí ao final acaba creándose tamén unha memoria que está moi supeditada á banalización. Acabamos quedando con 4 nomes ou con 4 cousas en contido e a literatura é un espazo no cal podemos desfacer esa banalización, non? Atopar tamén non só a parte da represión, non, como estaba desfalando, senón tamén a parte cando analizamos, non, fora deses espazos de poder, desa representación casi única de certas voces, pois das historias dos homes. Aquí sabemos que as historias das mulleres, estou pensando, por exemplo, no traballo de Eva Mejuto coas lavandeiras de San Simón, que se mencionou antes a illa,
As historias das mulleres, tamén o libro de Susana, teñen outros espazos, teñen outras connotacións e unha visión moito máis global, non, do que se fai. En ese contexto, pois, se recuperamos, dicía, xa non só a represión, senón tamén a ilusión, porque hai unha parte que eu penso que ás veces esquecemos e que me parece importante suliñar, que é que antes do golpe de Estado e da Guerra Civil, aquí, en particular, había un momento de ilusión comunitaria. E iso para min é o máis importante para recuperar. As historias das mulleres falan moitas veces diso, porque para elas moitas veces era a posibilidade de, non? A posibilidade de termos dereitos, a posibilidade de facer cousas. Penso moitas veces en, por exemplo, en Emilia Docet, non? A Miss Galeguista que chamaban, non? E que se uniu pois, ao Partido Galeguista, e como, bueno, pois desa ebullición da preguerra, non? E dese afán que ela mesma dicía, non? Desa ilusión que tiña de participar nun proxecto político e colectivo, pois ao final quedou un silencio, unha desaparición mesmo da súa memoria, non? Penso tamén nas mulleres deportistas viguesas, que aí Manolo sabe moito do tema tamén, das que xogaban o hockey herba, que todo iso é unha memoria que está moitas veces desaparecida, onde sabemos que había moitas mulleres que non eran precisamente heterosexuais, todo o traballo que ten feito Daniela Fernández sobre a historia, sobre a memoria das persoas do colectivo LGBT, é unha maneira tamén de interpelar o presente, non? E de facernos ver como xa non só os perigos de que podemos perder dereitos e todo iso, non? Que penso que é moi importante, por suposto, senón da necesidade de ter un proxecto que nos ilusione. E iso é o que eu penso que estas mulleres tamén representaban, non? Un proxecto, pois as 400 mulleres ou 200, non sei cantas eran de Sada, non? Que coseron a primeira bandeira galega, todas elas sin nome, pero estaban aí, estaban creando, estaban construindo un proxecto, e un proxecto pois, que tiña unhas bases claras en canto a igualdade, en canto a unha visión mesmo ecolóxica, non? De convivencia co territorio, porque cando falamos da lingua, ás veces pensamos que falamos de dicionarios. Non, a lingua é tamén o que nos une ao noso pasado, e, como diría Rita Laura Segato, o que nos permite construir colectivamente un futuro, que para min é o máis importante, non? Entón é a través dese fío das que moitas veces non escoitamos nesa relación complexa tamén na creación da memoria do poder, onde para min están os exemplos máis ilusionantes, non? E os que nos poden inspirar a, bueno, pois mesmo nas dificultades que temos hoxe en día, que son distintas en algunhas cuestións das que había naquela altura, pois a buscar esa forza, non? E entender por que é importante seguir poñendo certas identidades, certos relatos no centro do discurso, non? Porque nos axudan tamén a crear ese futuro colectivo. Quedaron fora tamén as pequenas resistencias. É dicir, igual que a ilusión quedou fora, esa ilusión prerrepublicana, non? Esa ilusión que eu sempre lle chamo a luz antes da tebra, non? E a tebra é a foto de... Eu sempre poño a foto de Franco con Hitler, eso é o corte, non? Pero despois, por exemplo, no que é o espazo da dictadura, houve moitas resistencias e tamén aparecen silenciadas. A min sempre me gusta moitísimo o traballo de Ana Cabana, por exemplo, historiadora, que pon atención ás resistencias rurais, as pequenas resistencias rurais contra a política agrícola e forestal do franquismo, case sempre lideradas por mulleres, non? E iso, por exemplo, ten que ver tamén coa imaxen de nos mesmas que aprendemos, porque o que aprendemos moitas veces o pobo galego é que somos un pobo que se rendiu ante Franco, que aderiu con Franco, que colaborou, que somos apoucados, que somos unha xentiña pois, conforme, e tal e cual, e ti despois, claro, e esas voces, non, que son as voces desas resistencias, quedaron fora do discurso. Por tanto, fortalecendo esa imaxen tópica que hai sobre nós e que nós mesmas aprendemos sobre nós e que moitas veces costa de construir, non? Costa desfacer. E ademais, eu creo que no momento como o actual é tamén unha conexión que temos con outros lugares en conflito. Claro. O sea, eu creo que a visión da memoria democrática do Estado español, e no noso caso de Galicia, ten que valer non só como un exercicio estético, senón como un exercicio de entendemento tamén da realidade de outros lugares.
que dende aquí a solidaridade con Palestina, o que está acontecendo en Irán, Líbano, Yemen, poderíamos mencionar moitísimos lugares. A nosa solidaridade tamén parte de entender todas esas pequenas revoltas, non? E todas o que supón vivir nun estado de represión e nun estado de xenocidio, non? Nun momento dado da historia ten que valer non só para facer un exercicio abstracto de memoria, senón tamén para desenvolver unha empatía cara a outros lugares. E iso, como pasa coa migración que se mencionou antes, non se fai se non hai primeiro unha reflexión sobre o noso propio papel e a nosa propia identidade nas opresións doutras e nas violencias en xeral, non? Pero esa ilusión, ademais, creo que non se recuperou nunca, non? Quer dicir, sí que se percibe cando miras como funcionaba aquí a sociedade, o punto en que estaba, pois, neses anos previos. A min é algo que é o que máis me preocupa. É máis, eu, por exemplo, nos últimos libros que escribín, a miña obsesión é ofrecer unha ollada optimista da vida e do mundo, independentemente de que ti trates violencias ou conflitos nesas obras. Bueno, eu son profe de secundaria e para a min caeume alma aos pés nunha actividade que fixemos na escola con alumnado de segundo da ESO, en que estivemos traballando cuestións de comercio xusto. Non? Tiveron aí uns obradoiros e tal e cual que participaron super ben, nas actividades que lle propuxeron, pois o monitorado que o fixo, pois era para que detectaran precisamente a injustiza do comercio, pois como exploramos nós a outros países, a outras comunidades para conseguir máis baratos os nosos produtos, esa parte funcionou de maravilla. E a segunda parte era unha pregunta de volta: que podes facer ti? Non? Que podes facer vos, adolescentes, 15 anos, que podes facer vos para, vedes que esta situación é injusta, que podes facer para revertela? E a min queume alma aos pés porque había grupiños de 4 ou 5 nenos, nenas traballando, non? Decidindo a ver que podían facer, e a conclusión de todo o grupo fora que non podían facer nada. Que non podían facer nada, que era imposible, que non tiña solución, que o mundo era así de difícil, que o mundo estaba mal feito e que na nosa man de cidadáns ordinarias, correntes, tal, non había nada que facer. Algo tan simple como, pois, por exemplo, pensar onde mercamos a roupa, non? Foron incapaces de conceptualizalo, porque había esa sensación xa de conformismo e derrotismo. E a min aí ese día que eu mal máis foi cando escribín Superulex, que é unha superheroína que reventou o instituto no que estuda, porque claro, decín, hai que aprender que non, que podemos reventalo todo se fai falta, que está na nosa man, non? E aí é onde se ve, non? Que o trauma e o dano do franquismo está presente. Está presente niso, nunha cidadanía que en moitos casos é unha cidadanía que non existe, porque son persoas que non ven esa capacidade que teñen como cidadás. Hai un elemento aí que se pode, falando un pouco de memoria, ¿no? De como era a participación política en Galicia, incluso nas zonas de mar ou no interior, de labregos, de mariñeiros, de xente do mar antes do golpe de Estado, e había unha participación, unha movilización enorme, e está reflexada, ¿no? Pues, en canta xente votaba, e de repente as primeiras eleccións que se fan en Galicia despois de que morre Franco, era unha desolación, ¿no? Era un dos lugares con menor participación, desde logo o Estatuto de Autonomía, unha participación mínima absoluta no referéndum da Constitución, en todo. Creo que ten moito que ver con ese trauma, esa parálise, esa, non sei como decir, pero creo que hai datos non moi elocuentes, e creo que non se recuperou nunca, non? Esa ilusión, esa vida. Eu creo que no literario sí recuperamos. Porque eu creo que somos moitas as que escribimos dende esa esperanza, non? Dende ese traballo a todos os niveis de recuperar pois un proxecto tamén participativo. A literatura é un espazo no que podemos habitar, non? E que eu na miña escrita procuro que sexa habitable para todas as persoas e incluso para seres que non son humanos, non? Porque penso que aí tamén hai moito no que traballar. Pero claro, no literario pois é onde recuperamos non só esa parte da historia. Estando na Coruña non podemos deixar de mencionar os libros Arden Mal, que é un libro que non só fala da represión, senón fala dunha Coruña que existía, en a que, por moito que agora pensemos que todo o mellor era así maravilloso, aí eso todo parte de sachar e dun traballo. Entón eu creo que a escrita tamén está para crear ese espazo dende o cal poidamos
pois iso, manifestar as rebeldías e manifestar e crear un espazo de esperanza para todas as persoas, como dicíamos antes, non só para os homes brancos heterosexuais, senón que haxa un espazo máis amplo, non? Esa é parte da memoria que tamén nos corresponde recoller, pois o feito de que a literatura galega sexa moi vizosa, pero teña moi pouca visibilidade pública, convido vos a que vaiades a calquera librería da Coruña hoxe a ver onde están os libros en galego, onde están os libros en castelán, que visibilidade teñen uns e outros, e que contidos teñen uns e outros, non? E con que conectan, pois eso tamén nos di moito das cousas que pasan. Eu, sei que o libro de Susana tivo moita acollida, non, na súa traducción ao castelán, pero en xeral libros que son aquí teñen moita acollida, non, libros que son bastante rebeldes, se podo falar eu pola miña experiencia, Manolo aínda moito máis, e que se len con moita normalidade dentro dos centros de ensino, a clubs de lectura, etcétera, etcétera, cando entran na lingua castelán no resto do Estado, son libros que pasan totalmente desapercibidos ou sobre os que hai unha animadversión previa. É moi difícil que traspasen as fronteiras, exceptuando que sexa unha gallegada, por dicirlo así de alguna maneira, non, algo que encaixe nos estereotipos dos que falábamos antes. Todo iso tamén forma parte da memoria democrática, non, de ver a capacidade que tivemos a nivel literario de crear unha serie de referentes, de crear unha serie de espazos que son valorados, pero que ao final non teñen o apoio político, non falo só partidista, senón da política do traballo en xeral do público, para chegar á cidadanía da maneira na que deberían e crear ese espazo de transformación que é tan necesario, non, esas mensaxes de esperanza e eses lugares onde poder crear, non, onde poder soñar e pensar outros lugares. A min preocúpame moito cando a imaxen que teñen de Galicia de nós fora do país, non? E esa idea de país conformista moitas veces se impón sobre todo por comportamento electoral, non? Que non o comportamento político, porque aquí ao longo da ditadura o pobo galego nunca se rendeu. E eso me parece que non se coñece, non? E por eso Isaac Díaz Pardo, que é unha figura extraordinaria no século XX en Galicia, promoveu dende a cultura editorial unha colección que é un gran monumento, que é a colección Documentos para a Historia Contemporánea de Galicia, que son 160 volumes, me parece que chegou. E despois iniciou un proxecto en castelán que pretendía abarcar a todo o Estado, que foi a Biblioteca do Exilio, que coñeceredes. E desde esa posición se pode empezar a entender o que é a Galicia resistente, que é a Galicia tamén da esperanza. E hai moita xente, estou seguro, que fora de Galicia pensan que somos un país agrario, atrasado, cando somos un país fundamentalmente industrial. Galicia es indudablemente la cabecera del sector textil no Estado, sen dúbida ninguna, non? Porque estamos aquí en Coruña e falemos del imperio Inditex con todas as matices que eso poda ter unha empresa dese carácter. Pero somos probablemente tamén unha das nacións no Estado que ten un sector industrial vinculado al tema aeroespacial ou al tema de la propia inteligencia artificial máis adiantado do Estado. E iso non forma parte da imaxen que hai de Galicia. Galicia é un país resistente que ten dereito aínda a soñar con outros gobernos que non sexan os do Partido Popular. E iso a veces... Non ten máis remedio que soñar. Sí, non hai outra. Temos dereito a soñar. Lo soñamos, a ver. Somos grandes soñadores. Eu que conste que teño que reivindicar o atraso como concepto político, Manolo, porque para min esta idea de que as persoas do rural son atrasadas, que está moi extendida,
para min é o contrario. De feito, hai un xermolo de cultura aí que xa sei que non era o que estabas dicindo ti, pero para que aproveitando que saiu a palabra, non? Eu sempre reivindico o atraso. O sea, a min gústame esas ideas que se asocian co atraso, para min son o xermolo do futuro. O sea, o atraso é entender unha vida pois máis vinculada ao territorio, a formas de vivir que se nos dixeron, mesmo a propia lingua, non? O sea, pois os meus avós que dicían ai, que me dera falar o castellano, ata que eu fun á universidade e viron que se podía estudar galego, que aquelo tiña valor, que eu ia ali para preguntarlle as cousas. Bueno, pois toda esa idea do atraso que temos, non? Ou as formas, por exemplo, diversas de vivir, a diversidade sexual e de xénero, ou as rebeldías das mulleres que dicía Susana, pois están moi presentes na nosa cultura, que non está aínda recuperada, non? Esa cultura é a que se marcou como atrasada, e por iso a xente deixou de dicir culler e empezou a dicir cuchara, porque se supuña que o avanzado era sustituir esas palabras, non, por outras máis avanzadas que eran as do castelán. Entón eu sempre reivindico o atraso como concepto político. Paréceme que hai que descompoñer totalmente esa visión e reivindicar que sí, pois é un espazo, todo iso que se asocia ao atraso, se cadra é o único que garante a nosa permanencia no planeta Terra a día de hoxe. O de crecemento tamén. Exacto, pois iso é o atraso. Eu vou vos lanzar unha pregunta para non para acabar, pero a nos gustanos moito dar a palabra tamén aos socios de Infolibre que nos acompañan nestes eventos. E antes de darlle a palabra a eles, gustaríame facervos unha última pregunta. Onde sentides vos hoxe que está máis ameazada a relación entre palabra e liberdade? Sentides que pode ser quizá nos vosos ámbitos ou quizá nos medios de comunicación, na falta de escoita, nas aulas, no teatro, na literatura, na edición? Onde vos parece que hai máis fenda entre... Eu creo que a fenda... A ver como verbalizo isto. É máis mediática que real. Eu no día a día, na comunidade, nos espazos nos que eu me movo, e falo, por exemplo, tanto como autora, como, por exemplo, como clubs de lectura, encontros con lectoras e tal. Eu non vexo ningún tipo de fenda. É dicir, hai unha comunicación, hai conversa, hai diálogo, e eu creo que estamos un pouco obnubiladas polas redes sociais, que aí eso é un espazo imposible. Eu creo que eso non é espazo nin de conversa, nin de diálogo, nin de nada, sobre todo certo tipo de redes sociais nos que o único que se busca é a confrontación xa directa e hai moi pouco espazo para o diálogo e o debate, pero que estamos obnubilados por eses espazos que realmente de fondo sí que hai espazo para falar e que non hai perigo nese sentido, non? O que pasa? Que nos deixamos levar polo mediático, eu creo, e deixamos que o mediático marque os camiños. Eu creo que a nivel, por exemplo, de debate social, deixamos que o mediático marque o camiño dos debates, ou deixamos incluso que se impoñan certos temas que na nosa vida diaria non teñen importancia ninguna ou non están tendo marca de ningún tipo, non? Eu que sei. Penso, pois, por exemplo, na cuestión da transfobia, non? Que de repente foi unha cousa que estivo aí superpatente debaténdose cando é un debate falso, no que en principio cando saiu a lei trans, non? Cando non había ningún tipo de... Ti falabas no día a día coa xente e non había ningún tipo de problema con esa cuestión. Foi creada en artificial, non? Independentemente do mal que tratemos no cotidiano as persoas trans ou tal e cual, ou o confrontamento que poida haber de discriminación. Pero quero dicir que non había ningún tipo de cuestionamento desa lei hasta que se marcou por parte de certos medios ou hasta que se marcou en certas esferas, non? E eu creo que ás veces o que temos que facer é liberarnos desas esferas un pouco, e deixalas de banda e ir á rúa e ir aos espazos de comunidade. Eu creo que hai que baixar as comunidades e temos que estar nas comunidades, e aí é onde non podemos vencer todos os perigos e o de mellor onde, se nos paramos a mirar un pouco, non hai tantos, non?
Sí, eu estou de acordo, que moitas veces nos deixamos levar por esa conversa como que está moi elevada e que é a crise da palabra, da conversa, e despois no día a día, e nos, polo menos na práctica teatral que temos, o que percibimos é que hai unha afluencia masiva. Non sei, nos ahora estamos facendo unha obra que son 2 horas donde, digamos, a presencia da palabra é absoluta. E iso que é unha obra que se fai oralmente e ao mesmo tempo en lingua de signos, no? Que é outra maneira tamén de traballar, digamos, a conversa e a palabra desde outro universo, no? E de repente, pues, levamos prácticamente cheas todas as funcións, e iso significa que a xente non lle ten medo a estar 2 horas escoitando, percibindo unha palabra, ou sentindo que hai unha conversa que de alguma maneira está flotando nese lugar. Quer dicir, que podríamos estar falando de que a xente prefire ir a ver outro tipo de teatro, ou outro tipo que, bueno, que exclui un pouco máis a palabra, ou que opta máis por algo máis diferente, pero non, a realidade e o día a día é que eu creo que sí que hai un pouco esa fame de escoitar, de falar, de establecer unha conversa, e moitas veces hai como unha omnipresencia ou demasiado poder por parte destos temas ou destas sentencias que acabamos crendo porque se repiten demasiado. Eu creo que esa mediación chamase lectura. E a lectura é unha revolución pendente. E non solamente en Galicia, porque sen a competencia lectora non vai haber cidadanía posible que poda subverter o que aparece nas redes sociais ou nos impoñen dentro da xenda pública. A revolución lectora, que non é unha revolución interxeracional, porque en este momento as persoas adultas tamén temos que alfabetizarnos no mundo hipertextual, porque o mundo, estamos falando de Galicia, estamos falando como se fose unha foto fixa, pero estamos en constante modificación do modelo lector, que é un modelo tamén que nos vai a determinar a participación política, que eu sempre penso que están vencelladas. Na medida que sexamos mellores lectores, probablemente podamos ser cidadáns tamén que podan adoptar outro comportamento electoral. Para min, a fenda que me preocupa, para volver ao principio, segue sendo a fenda da lingua. Porque isto que estamos comentando é certo, o que comentaban Susana e Xesús é certo, dentro do colectivo de persoas que falamos galego, que vivimos a nosa vida en galego, que nos interesamos pola cultura que se fai en galego, pero temos que ver que hai unha maioría de poboación, sobre todo nas cidades, que está totalmente desvinculada da lingua. E a desvinculación da lingua significa que ti xa non estás no centro da tua propia historia. Vemos que a xente está de repente descubrindo, pois eu que sei, os feminismos noutros lugares, en vez de velos dentro da súa propia comunidade, das súas propias casas, non, as resistencias das mulleres, todas esas historias das que falábamos antes, que claro, cando perdes a conexión coa lingua, perdes a conexión con todo iso, e vas buscar fora o que realmente tes preto de ti. Pasa igual coa literatura, pasa igual co teatro, con calquera cousa. Entón, para min esa sí que é unha fenda que me preocupa, perder a lingua e tamén perder esa conexión, e por desgraza, por políticas públicas moi obxectivadas e moi herdeiras do franquismo, non? De erradicación da lingua galega, pois estamos nunha situación crítica dende o punto de vista lingüístico, non? Para min ese é a maior, digamos, o maior desafío tamén, que dentro do noso espazo cultural e lingüístico, non, da lingua galega, da cultura en lingua galega, sí que perfectamente podemos establecer eses diálogos e ampliálos, lóxicamente, pois nos centros de ensino, noutros lugares, pero claro, é moi difícil cando as persoas teñen coas que convivimos diariamente teñen o seu centro posto noutro lugar. Bueno, pois moitas gracias aos 4. Vamos a dar a palabra á nosa comunidade de lectores. Non sei se hai algunha pregunta por aí que queirades facer, que queirades lanzar sobre o tema da mesa. Gracias. Vou falar como xeógrafo despois de 40 anos na Universidade de Santiago e en algunhas outras no estranxeiro. Eu creo que un dos déficits maiores que temos en Galicia
é a falta de coñecimento do noso propio coñecimento do territorio, de tal xeito que o que están esquecendo moitísimos galegos é a riqueza que tivemos ao longo do tempo, de tal xeito que a primeira cartografía científica que houve en España foi de un catedrático da Universidade de Santiago, pero que ese catedrático da Universidade de Santiago de matemáticas era a súa vez discípulo de outro grande matemático, de Xosé Rodríguez, de tal xeito que o que se estaban plantexando daquela era o estar construindo desde Galicia o que sería no futuro toda a cartografía de España. É dicir, a primeira minuta que se plantexou, e precisamente era na época da independencia, da gran independencia, e da independencia quere decir algo, por suposto, era Xosé Rodríguez. É unha das cousas das que levo tempo tratando de conseguir a través da Biblioteca Nacional, do Arquivo Histórico e demais, porque iso é básico do que vou a seguir. Porque nada menos que este home estivo na medición do meridiano terrestre. O primeiro mapa que se publica en Europa, tendo unha cartografía baseada precisamente en este encaixe universal, foi Domingo Fontán, pero non foi na súa primeira edición. Este home estuvo traballando toda a primeira mitad do século XIX. Bueno, o digo, acabei dirixindo unha tese sobre o que foi esa evolución, e mesmo ao facer iso como comisario dunha exposición, no que fixemos unha comparativa do que non se pode facer en outras cousas, realmente do que foi esa proxección cartográfica, porque Domingo Fontán e o seu compromiso político no Parlamento que estaba tratando de defender era os galegos, porque estábamos contribuindo ás arcas do, chamémoslle Estado daquela, multiplicado por 9, e mesmo de cuotas do que podería ser a carne de cañón, multiplicado por 9 o de Asturias. Galicia non é 9 veces maior que Asturias, pero a súa contribución realmente estaba sendo a eso. E eu me trataba de corrixilo. E aínda que había do século XVIII unha cartografía náutica que podría ser moi interesante, realmente o primeiro que se plantexa como unha cartografía que nos comparamos con imaxes de satélite actuais parece mallado o mapa de Fontán. Estivo como cartografía non sustituída hasta despois da segunda mitade do século XX. E levamos aí un desfase tan grande que esquecemos con eso, que previamente o que estaba facendo Galicia na productividade de toda España era a productividade de Galicia tiña unha presión tan forte do traballo que multiplicaba por 7 o que era a productividade agraria do resto de España, pero na actualidade só o 5% da superficie de Galicia ten máis do 50% da superficie forestal de toda España. A mitade dos núcleos de poboación de España están só no 5% da superficie. Que representaba Galicia comparativamente con Cataluña pois hai 100 anos? O peso de Galicia era moitísimo maior, pero acabou dependendo do peso do Estado. E que aconteceu? Pois que encolleu cada vez máis, e encolleu tanto que o que levamos de tempo da democracia a menos. Agora, gracias que veñan os estranxeiros. Eu publiquei, na época de Fraga, un libro sobre o que era o problema de estrutura de prioridade de sexo en Galicia, e que chamaba el día sí, día non da Consellería de Roma e Becaría, de que a ver que decíamos nós, porque Galicia se fundía. E, efectivamente, todo eso desapareceu. E están falseando completamente no século XX o que foi a descentralización de Galicia. Por lo tanto, eu creo que os galegos o que teños que coñecer é moitísimo do propio. Temos palabras do galego no vocabulario xeográfico internacional, temos a palabra ría, temos a palabra agra, ben, e todo eso que va. Estou seguro de que todos os coruñeses descoñecen que o conceito de meseta é indisociable da cidade da Coruña, porque Ferdinand von Humboldt tivo que vir a Coruña, recalar no porto de Coruña e ir a Madrid e volver para ter permiso para estar nas Indias. Que aconteceu durante esa viaxe? Descubriu o conceito de meseta, de tal maneira que o que van a sorprender moitísimo máis, e vou rematar aquí, é
a casa como casa, como familia, como house, como din os ingleses, de dinastía, de Trastamara, é da terra que está ao lado ou outra parte do río Tambre, e o descoñecen a totalidade dos galegos. E que sí, quero dicir, estou de acordo con Bragado, con Xesús, que me parece moi importante das cousas que están din, porque eu teño que agradecer precisamente a Díaz Pardo que no ano 80 me publicara isto e daquela de falar con Piñeiro, porque era necesario coñecer a evolución da paisaxe agraria de Galicia, e tratei precisamente sobre as terras de Trastamara. Pero quería rematar, e agora en serio, que Xesús fixo unha obra que eu creo que pode ser un catalizador en esta última, xa a Curva España apuntaba maneiras, que ten que ser un catalizador, e eu creo que é imprescindible que se leve ao cinema cuanto antes. Gracias. Xa sabes. Non é fácil. Por aquí había outra pregunta, me parece. Bueno, en primeiro lugar, quero decirlle a... como se chama? Susana. Que non estou de acordo con ela. Que non... Cachis. Sí, non estou de acordo, porque eu creo que os adolescentes son tamén moi diversos. Por suposto, non, eu só contei unha anécdota. Sí, sí. E tes tempo? Sí. Vou procurar ser breve, pero quero dicir algunhas cousas. Creo tamén que cando se fai un proxecto concreto, como o que máis ou menos definías, que fixeron cos adolescentes, eso non crea actitudes. As actitudes cambianse con unha dinámica de motivación, e os adolescentes de verdad que responden e tamén len, pero non len o que lle mandan ler nos institutos, que lles aburre moito, e aos profesores non lle interesa nada o que os adolescentes len. Digo como adulta, e digo tamén porque trato adolescentes. Entonces creo que floxeamos moito os que traballamos coa xente nova, e que simplificamos. E logo, o señor editor, que me interesaron moi das súas intervencións, pero dicirlle que tamén ignoran bastante o que lle gusta aos rapaces. E en Galicia temos unha mina de dibuixantes, de creadores, e non estuveron ben atendidos polas editoriais galegas. E outra cousa que quería decir era a desmemoria do rural, que casi nunca oio falar nestes foros. Somos todos moi urbanos, ainda que teñamos procedencias mixtas, e esquecémonos e quedamos cegos para non ver o que estaba pasando diante dos nosos ollos. Perdón, se me seca un pouco a boca, se me dan xago. Tenes xago? A min doime na alma porque eu vivín a paisaxe rural sendo nena. Na miña casa había, depositaban o correo e eu levaba as cartas. Perdón. Voy a pasar con a mejor. Perdón. E claro, esa paisaxe, eu iba a levar as cartas da casa dos veciños, un bon recado que me mandaba o meu papá, a miña mamá, e iba collendo abeláns, amoras, peros, os frutos silvestres, apañando, arrincando ceboliñas, que xa non se sabe o que é, pero esa memoria eu teñoa e intento, na medida do que podo, diminuta, pois contalo cando podo. Non me puxen a escribir, quizá o debería facer, pero non me considero coa suficiente arranque ou bueno, que sea. E vin como desaparecía toda unha toponimia, como desaparecía a paisaxe natural, o
os produtos, os campos, a flora, a fauna, todo, e deso non se fala. E a toponimia, por exemplo, é a palabra, e se desaparece a palabra, desaparece, efectivamente. E por último, e perdonade porque me estendí máis do que querería, creo que se non recuperamos a linguaxe, as formas na linguaxe, non temos nada que decir. Moitas gracias. Non sei se queredes... No, eu só... Aquelo contei unha anécdota que a mí me impactou. En absoluto pretendía definir a adolescencia. E máis, eu traballo nunha escola. Eu sei perfectamente que a mocidade é diversa e sei perfectamente que hai mocidade hiperimplicada e hiperpreocupada pola súa comunidade e a súa contorna, e as teño na miña escola. Quero dicir, contei unha anécdota dun momento concreto que a min personalmente me impactou. Non que eso sexa o común da mocidade. E despois, con respecto ao rural, é que eu non falei desde outro sitio, eu son unha persoa do rural. É dicir, eu todo o que dixen aquí... eu todo o que dixen aquí hoxe... Claro, eu falo e escribo desde o rural, é dicir, eu toda a miña obra está situada no rural, porque é de onde son, é dicir, non é porque me preocupe, me interese, non, é que eu son de aí, ese é o meu espazo, non? E iso que escribo, pero sobre todo, e o que decías das lecturas, bueno, eso é o debate, creo que, bueno, pode falar aí, é debate para unha mesa moi longa sobre lectura, sobre pedagogía, sobre que se traballa na escola e que non, pero devolvoche o que decías ti, de que a mocidade é diversa, as maestras tamén, hai moitas mestras de moitos tipos e hai moitas maneiras de ensinar lectura e, por exemplo, eu non me identifico, eu son profe de lingua, literatura, eu non me identifico coa mestra que colocaches aí, non me sinto identificada con ela, porque eu non impoño lecturas, non? Pero quero dicir que é un debate que dá para unha mesa moito máis longa, eu creo, non? Aí o señor Bragado que diga, tamén como gran experto no tema. Non teño que engadir. Nada que engadir. Estou de acordo contigo. Bueno, pois moitas gracias a todos. Que temos unha última pregunta. Vouche rogar brevidade porque... Boa tarde, grazas por o espacio e por invitarnos os socios. Me pareceu moi interesante todo. A mí o que me gustaría, de moitas cosas que dixechedes, quedeime con alguna da preocupación de como nos vinden de fora. A mí, quizás, se cada estas alturas da vida, dame xa bastante igual, porque valoro moito o que son como muller galega. E neste caso, o meu rural é Asturias, porque son de nai asturiana, que segundo o mapa de Fontán era Galicia, porque é do occidente Astur. Pero, quero dicir, porque son de Coruña. Entón, bueno, Coruña é unha urbe, polo tanto, son urbana. Pero o que quero decir é que a min realmente o que me preocupa, que creo que un pouco o que nos leva a estar aquí hoxe, con a memoria que somos, voces, lugares e xeracións, é, como decimos aquí en Galicia, que o que ten medo e realmente deberíamos estar así por todo o que se nos pode vir encima. Eu tamén son profesora, me preocupa moitísimo o tema das novas xeracións. Me preocupa enormemente, o sea, eso que as novas xeracións son perigosas. E como podemos facer, pero non por un aspecto negativo, quero dicir, coñezo máis ou menos de todas as idades, pola profesión, polos roles familiares, pero me preocupa enormemente como podemos conectar con eles, aínda que pensen como a nós. Me parece moi interesante o que contaba Virginia ao principio, do campo de... É que curioso, porque nun estado laico me fixo pensar como se impoñen, por sorte agora non nos colexios públicos, nos centros públicos, a religión. Hai unha parte que así a religión teria que ser algo das familias, e o que a túa familia te enseñaba, eso debería ser obrigatorio nas escolas públicas, é dicir, que coñeceran o pasado. E non os lugares comunes e o grande, que eso está moi ben, sino os nomes e as voces. Aquí hai estudios, sabedes, que hai en Galicia, e os grupos de investigación da USC, coñecer o local. E nos consta, supoño que a moitos dos que estamos aquí pola nosa profesión, nos consta que aquí en Coruña houve un ecosistema maravilloso, que afunda as súas raíces xa nos anos 60 no asociacionismo,
cultural, o Facho, logo Alexandre Bóveda, e todo eso estaba aí, pero estaba nas catacumbas, estaba... bueno, creo que aquí hai un xornalista de raza aquí diante, non sei, dos que estaba aquí, hubiese por aí, quero dicir, que me parece tan importante que chegue esa mensaxe, como teríamos que facer, como se fai iso, quero dicir, que toda esa historia está na literatura de moitos libros que, por desgraza, non leen, pero non leen porque estamos nun tempo complicado. E eso, por exemplo, con isto quero rematar, que unha reflexión é algo que realmente me preocupa moitísimo, como transmitir eso, e creo que se debería de facer como, se non na programación, algo como unha adenda nos centros educativos, esa dende pequenos, en primaria, en secundaria, sobre todo, cales foron estos ecosistemas vivos que había nas nosas vilas pequenas ou grandes como Coruña. Eu son unha coruñesa de Monte Alto de toda a vida. A miña irmá que está aquí comigo, nos no ano 76 fixemos a nosa primeira comunión en galego. No 76. Porque se os que sodes de aquí saberedes que na iglesia que hai aquí, que son as capuchinas, as misas se facían en galego, cantadas. Con xente que eran activistas culturais, moitos dos que vexo, algúns están por aí. Creo que eso eso que, quero dicir, creo que hai que poner en valor, eso dixo Bragado, hai que poner en valor todo eso, e que o saiba a xuventude para que valore o que temos, que podemos perdelo. Eso era un pouco que quería decir, porque me preocupa moitísimo. Moitas gracias. Moitas gracias. Jesús, Virginia, temos que volver. Non hai outra, quedannos moitos temas en riba da mesa. Moitas gracias a todos os que nos acompañastes hoxe, moitas gracias aos que nos estades vendo ou que nos vades ver despois en calquera momento a través do streaming en infolibre.es. Vou acabar con unha frase de Maraña que me parece perfecta para acabar estos eventos, xa que non vou acabar hoxe. Gracias a todos os socios e as socias que sostedes o proxecto de Infolibre. Hai unha cousa moi importante que vos queremos pedir, que corrades a voz. Gracias.